Volvendo ao tema do que é a iniciativa que se vai debatir o próximo 23 de abril, é dicir, dentro dunha semana, neste caso, dentro deste ámbito, estamos falando de que é o único distrito sanitario de Galiza, o único que non ten unha ambulancia medicalizada. É dicir, estamos falando dun distrito que ten uns 30.000 habitantes, concretamente 32.000 habitantes, con 1.685 km cuadrados, é dicir, hai unhas distancias moi grandes, e resulta que non temos unha ambulancia medicalizada do 061. É dicir, iso é inaudito. Tense levado por activa e por pasiva nas enmendas aos orzamentos da Xunta e nunca se aprobou esa emenda. Agora levámola cunha proposta xa que vai sair a concurso o tema das ambulancias de todo Galicia, van salir por áreas ou por distritos ou en conxunto de todo o país, non estáse neste momento, entonces estamos pedindo que se inclúa dentro dese concurso que se vai facer para adxudicar ese servicio sanitario básico, porque non estamos pedindo nada que sexa unha cousa de luxo, por dicilo algo así, é dicir, é un servicio sanitario básico. É dicir, estamos tendo en conta que a primeira hora, despois dun accidente, despois dunha grave problema médico, pois é fundamental. E esa asistencia é nesa hora, e aparte de ser fundamental a asistencia nesa hora, tamén é fundamental que se preste en debidas condicións. Entón, pode ser a diferencia entre a vida e a morte, ou pode ser a diferencia entre quedar moi afectado para o futuro ou non. Aquí temos tamén, como sabemos todos, as canteiras aquí ao lado, en Casallo, todo Valdeorras, vive do sector da lousa. Hai accidentes porque estamos falando dunha actividade mineira e resulta que, a pesar de todo eso, tampouco hai esa ambulancia medicalizada que poda acudir con garantías suficientes para atender aos posibles usuarios. Entón, xa digo, é unha cuestión fundamental, é unha cuestión que é básica para o noso territorio, é básica para este distrito, porque temos suficiente poboación, temos unha superficie e unhas distancias moi grandes e, desde logo, xa digo, a ver se ese día, o 23, a nosa proposta, que é unha proposta que non é unha proposta de máximos, é unha proposta na que estamos a que neste concurso de transporte sanitario terrestre se contemple unha base con ambulancia de soporte vital avanzado medicalizada de enfermería dentro da rede de transporte sanitario urxente de Galicia.